Sempre que vexo un rei-rei, lémbrome da miña avoa paterna, que nunha ocasión, sendo moi pequena, tería uns 4 aniños, collera un e poñéndomo na man dixérame moi baixiño: «Deixa que che ande polos dedos e verás que vai pasar», e de seguido bisbáralle aquilo de «Xoaniña boa boa, Xoaniña boa boa, que mañán che hei dar pan de broa». E a Xoaniña saíu voando deixándome a min completamente abraiada e coa certeza de que a miña avoa facía maxia. E maxia non faría, pero era unha marabillosa creadora de soños e ilusións. Con ela aprendín o valor e o respecto do que nos chega de vello, dos contos que xorden ao calor da cociña de ferro, da riqueza do tempo repousado, e todo iso despertou a sensibilidade necesaria para que anos despois, sendo xa unha adolescente, soubese ver a inmensa riqueza que se agochaba en cada recollida, en cada cantiga, conto e historia que nos chegaba das mulleres maiores. Mulleres que gardaban na súa memoria os tesouros herdados de nais, tías, avoas, e que compartían connosco sen pedir nada a cambio. Se penso na tradición oral visualizo unha inmensa e lixeira cadea que flota no ar conectando xeracións da man da sabeduría popular, que crea historias en catro versos, que achega pasado e presente, que transmite valores, coñecementos, lingua. Tamén vexo o elo da complicidade entre quen sabe e quen escoita e aprende, dende o respecto, adquirindo o compromiso de compartir o aprendido, facendo esa cadea máis e máis longa. E nesa inmensa cadea de sabedoría, complicidade e compromiso visualizo tamén lazos de cores, lazos que representan as risas, a tenrura, a paixón, a picardía, os traballos compartidos, os medos, o humor, a imaxinación, a festa, e todo o que envolve a temática de cada cantiga e cada conto que chegou a nós, ante todo e sobre todo, grazas ao amor que se pon en compartir o que importa. Centrándonos nas cantigas, este é o ano de celebración, un ano no que a Real Academia Galega vén de concederlle ás cantareiras un merecidísimo recoñecemento por ser creadoras, conservadoras e transmisoras da tradición oral. Día cantiga. Canta, compañeira, canta, canta, compañeira, canta, que a min sempre me gustou oír a túa garganta. Gocemos da inmensa sorte de ter aportado a este recoñecemento, ben recollendo, ben cantando, asistindo a clases ou mesmo indo a concertos e recitais. Unha achega conxunta para facer máis grande e eterno este legado. Valorar e darlle vida a este noso xeito de facer festa manterá esta parte da nosa identidade vinculada ao divertimento viva no tempo. Leilía, permitídeme que o diga, contribuíu en gran parte a esta revolución, a facer que a música do pobo volva a ser do pobo e soe en prazas, xuntanzas, celebracións. Pode haber maior riqueza e orgullo? Presumamos do noso, sigamos contando, cantando, aprendendo e sumando así elos á marabillosa cadea da tradición oral.